A experiencia destes últimos 4 anos nos leva a poñer en marcha aquí nesta provincia en Lugo este mesmo servicio. Ata agora teñense rematado con acordo un total de 133 mediacións nos xulgados de Ourense, Santiago e Vigo. Isto é o 54% das mediacións que se levaron a cabo. Esta aposta pola mediación intrajudicial e pola resolución dialogada dos conflitos contribúe ao benestar das familias galegas que ten sido e seguirá sendo un dos eixes das políticas desta Consellería de Traballo e Benestar. Imos seguir avanzando nese mesmo camiño, reforzando a nosa aposta a prol das familias e procurando sempre a máxima eficiencia con distintas actuacións que xa desenvolvimos e que seguiremos desenvolvendo nesta legislatura. E todo elo, evidentemente, co obxectivo, insisto, de prestar máis e mellores servicios, servicios de calidade a toda a cidadanía galega. E para elo seguiremos fomentando a colaboración directa con outras administracións e con outros poderes públicos, como estamos a facer con este programa, con este acordo que hoxe asinamos.